Chicha, ai, chicha. Ben, vamos comezar. Acompáñame na mesa o conferenciante e o retrucante e o conferenciante, coñecidos para os estudosos da literatura galega. Empezo pola dereita, Javier Gómez Montero e ao seu carón Arturo Leite. Ambos comparten certa xermanofilia e, efectivamente, boa parte da súa condición transcorreu na Universidade alemana. Javier Gómez Montero é doutor pola Universidade de Tréveris, formouse en distintas filoloxías en universidades españolas e alemanas e despois obtivo a habilitación na Universidade de Coloña. Neste momento é o catedrático titular de Literaturas Románicas na Universidade Cristiana Albertina de Kiel, onde ademais é director do Seminario de Literaturas e Linguas Románicas e o responsable do Centro de Estudos Galegos. E ademais, Gómez Montero coordina nos últimos anos numerosos proxectos europeos, en fin, cunha especial, creo, habilidade para poñer en conexión equipos, persoas e fomentar o diálogo intelectual, algo que sempre é moi de agradecer e logo ten pois esa faceta digamos, creativa que canaliza por medio do seminario de traducción que se reúne anualmente nos encontros de traductores e escritores de Castrillo de los Polvazares, non? Estudoso da ficción renacentista e cervantina e da lírica moderna, ten publicados xa unha serie de traballos sobre Rosalía, un importante, na miña opinión, no anuario de estudos literarios galegos do ano 97, creo que menos coñecido do que merecería. E escollimos como retrucante a Arturo Leite, bueno, en parte tamén por ese paralelismo, non, na súa, de alguma maneira, na súa estrutura intelectual. Leite formouse tamén na Universidade española e na Universidade alemana, a que sigue vencellado como investigador da Academia de Ciencias de Baviera e neste momento exerce como catedrático de Filosofía da Universidade de Vigo. O seu ámbito de investigación está centrado fundamentalmente na hermenéutica heideggeriana, no idealismo alemán, na estética e ten traducido e editado, bueno, pois, clásicos do pensamento como Hölderlin, Heidegger, Adorno, Schelling e demais. Polo tanto, doulle xa a palabra pregándolles que se ateñan o tempo establecido para que, aínda que imos cun pouco de retraso, sí que poidamos darlle a palabra ás persoas que nos acompañen no público. Moi ben, pois moitas gracias á doutora Vilavedra. E dicir que, claro, a mí, non sei, a mí emocióname moito sempre que veño a Compostela, pero máis cando veño a esta casa, ao Consello da Cultura Galega. Entón, por eso, gracias. A mí paréceme o que me pasou no ano 85, que o primer congreso na miña vida no que eu participei foi este. Por que? Eu xusto estaba, así empezar a traballar en Colonia como asistente, né, profesor asistente, e dixo, hai un congreso sobre Rosalía, teño que ir en Santiago, e así vou a Santiago, e vou ver, e non coñecía a ninguén. Claro, hoxe, 27 anos, 28 anos despois, xa coñezco a tanta xente que sempre me recibiu aquí na Universidade de Santiago e nas institucións literarias e culturais de Santiago cos brazos abertos. Entón, para mí é unha débida de gratitude, en fin, traballar con Rosalía, recoller as cousas que non escribín no ano 97, vou continuar, porque de feito este traballo é un capítulo da tese de habilitación que está en alemán e aínda sen publicar. Son os luxos que podemos ter en Alemaña, porque non contan, as publicacións non contan nos baremos, entón podemos traballar sen publicar. Bueno, pois dixo estas cousas, grazas de verdade, é un placer estar aquí tamén con Arturo Leite e con tanto alemán, a ver, con tanta cousa xermánica, a ver onde rematamos hoxe. A ver, eu vou ler. Teño algúns poemas alemáns que vou saltar, pero imos poderlos ver. E ben, para que escribo? E ben, porque así semos, relós que repetimos eternamente o mesmo. Esa pregunta e a súa resposta pertence á tradición poetolóxica da lírica da modernidade que presenta a desconfianza no potencial comunicativo ou redentor da palabra. No caso específico de Rosalía, as contradicións dunha conciencia marcada intrínsecamente pola disonancia determinan con tal vehemencia a escritura que a representación se converte no escenario do drama da subxectividade, agudizado aínda pola irritante repetición da escritura. A constatación do sen sentido garda en sí un potencial autodestructivo que noutro poema de Vaguedas condena a linguaxe ao silencio e a imaxen poética á morte do esquecemento. A ver, como vai isto? Non, a ver. Non se move. De por si move. A ver, bueno, pero non imos seguir. Sí, agora sí. Ben. No, ai, que error. Bueno, pois vou deixalo, porque isto así non... De... Silencio. E escribo. Escribo para qué? Volvede ao máis fondo da ai alma, tempestosas imaxes, ide a morar cas mortas relembranzas. Nos versos finais de Silencio, a voz lírica plasma a impotencia do seu propio discurso, a súa incapacidade de conferir coherencia á experiencia vital ou poética. Se a análise literaria se centra na representación de subxectividade, é dicir, se tratamos de describir as figuras estéticas da constitución do suxeito en e mediante a linguaxe dende Cantares gallegos ata En las orillas del Sar, toda a lírica rosaliana forxa figuras da identidade que se adscriben a unha tradición literaria moderna, devedora do pensamento e da estética inaugurados co protorromanticismo e ancorada na concepción dun suxeito autónomo, soberano, pero consciente dos límites do coñecemento e da súa representación. É a escisión entre o home e o mundo, entre o eu e a natureza, a orixe, a sociedade e a linguaxe. É aquela Entzweiung que Hegel considerou o momento fundacional da sensibilidade moderna e na que Michel Foucault tamén se baseou para definir a figura epistemolóxica do home moderno. Esa figura reflíctese na autofiguración agonal do suxeito e a súa representación en Rosalía. Tanto o espazo literario e social, tamén o encarnado pola cidade, como o espacio interior da intimidade, están presentes no primeiro momento de consolidación dos discursos poéticos no século XIX e no sistema literario peninsular no que se enmarca a obra de Rosalía de Castro, abonada á crise existencial e tamén enraizada na comunidade. En Cantares gallegos e Follas Novas, na familia, enraizada na nación, para que a voz poética erixa un imaginario social subliñando asemade a súa subalternidade histórica. Non só en canto á emerxencia de escrituras femininas e polo impulso romántico da conceptualización da nación e as súas aplicacións específicas na Península Ibérica, senón tamén debido ao tratamento e enfoque das relacións entre individuo e sociedade moderna, a poesía e prosa de Rosalía de Castro afunden as súas raíces no fondo común das literaturas europeas do século XIX. No Anuario de Estudos Galegos do 97, xa presentei tres aspectos temáticos suficientemente tratados xa pola crítica, sintetizados en canto imaxes con que se constitúe un drama dunha identidade eminentemente agonal, tanto a nivel colectivo. coma individual na lírica de Rosalía. O primeiro punto era a concepción mítica da orixe, a súa proxección na idea da patria e a súa privatización mediante a afectividade. O segundo punto era o tema do ben perdido ou é o ben soñado como conciencia e nostalxia dunha orixe individual para sempre esvaecida. Terceiro, as sombras, os espectros, a negra sombra como figura da alteridade. As tres imaxes acoutan os límites de toda unha mitoloxía persoal que representa o conflito dun suxeito que, en canto consciencia, se constitúe mediante a integración simultánea de forzas contrarias nunha serie de oposicións e tensións contradictorias que quedan sen resolver. Isto quizás é un pouco o tema, eh? Tensións contradictorias que quedan sen resolver. De aí resulta a precariedade que caracteriza a voz poética de Rosalía. Agora lembro, por exemplo, xa se falou deso aquí, nesta aula, que a representación da paisaxe remite á constitución do suxeito nunha orixe que se proxecta na idea na patria. Porén, cando a patria perde a súa condición de imaxe arquetípica e a afectividade persoal privatiza a idea de orixe, e como amosou María López Sández, constrúe o imaginario colectivo dela, xorde a posibilidade de constitución agonal do suxeito na temporalidade. Entón, a afectividade proxecta ilusoriamente unha orixe persoal na paisaxe familiar mediante a memoria. Coido que a representación do suxeito da consciencia persoal é a chave para percibir ben, como pode subliñar o benemérito traductor ao alemán de En las orillas del Saar, Fritz Vogelsang, que Rosalía é precursora da poesía moderna, pero eu remarcaría aínda a escritura poética plenamente moderna de Rosalía eríxea nunha das poetisas esenciais da Weltliteratur. E vou enumerar só uns poucos trazos que me levan a esa conclusión. Primeiro, a desauratización da linguaxe e a desretorización da imaxe poética. Segundo, a construción dun imaginario cultural para toda unha Gemeinschaft, unha comunidade no sentido de Simmel e Tönnies, pero de carácter nacional, a partir da paisaxe e a historia, o territorio e a lingua, perfilando o propio con carácter identificador e colectivo para eses grupos sociais, tanto no campo como na costa como nas cidades, en ambientes cultos ou en ambientes carentes de formación. É dicir, o propio válido para todos os corpos sociais daquela comunidade, incluídos os emigrantes. E terceiro, dende o punto de vista da filosofía do suxeito, se me permite Arturo dicilo, a súa constitución agonal en continua lide consigo mesmo e a sociedade, adquirindo a existencia o perfil dun agón, dunha loita cun contraente interior metaforizado no amplo campo figurativo dos espectros, fantasmas e da sombra, a negra sombra convertida nun dobre inquietante, no doppelgänger inscrito nos pregos recónditos da conciencia, un dobre subconsciente emerxente unha vez tras outra. E por último, o cuarto punto, a descontinuidade, que é do que imos falar despois máis, a descontinuidade e diseminación da escritura poética como expresión dunha conciencia disonante e, por definición, desequilibrada. Xa que logo hoxe vou a rematar a tarefa que abordara nos anos 90, engadindo o principio de discontinuidade estruturante na escrita poética en Follas Novas e en Las orillas del Sar, e acadando unha lectura dun poema emblemático no cal se artella unha proxección do eu lírico feminino na figura de Margarita, non só a Margarita de Fausto, do Fausto de Goethe, e máis, sobre todo, a Margarita da recepción do Fausto de Goethe desta personaxe na literatura francesa. Pero antes de todo comenzarei por acotar o horizonte europeo de lecturas de Rosalía. É un tema que xa tratouse, creo que dabondo nos últimos anos, en este congreso tamén, nas primeiras sesións, e por iso vou ser breve. O ADN literario de Rosalía. Vidas e obras paralelas na literatura europea. Esta parte, por favor. O ADN da nova escritora Rosalía son as súas amplas lecturas da literatura europea contemporánea, que logo se converten en referencias da súa escritura. As lecturas son un espello das inquietudes da adolescente. As obras literarias forman un magma de inventiva da nova escritora. Estas lecturas da literatura europea contemporánea, dun lado, constitúen o horizonte mental e un mapa intelectual da nova escritora, pero que no seu conxunto supoñen tamén unha cartografía textual da súa reivindicación dun sentir e saber outros en femenino. Como ela dixe no prólogo de La hija del mar, con 22 anos, logo da aprendizaxe da lingua francesa e as lecturas literarias en francés. Cita, xa se sabe, en La hija del mar, escritoras inglesas e americanas, francesas, e coas referencias tamén ás nais adoptivas de Rosalía de Castro e aos monstruos da xuventude romántica, né? O Manfred, o de Manfred de Byron, Ossian, né? Paul et Virginie, Victor Hugo, o Werther, né? Coas dúas frases finais, cuxas dúas frases finais cítanse en francés, ao fronte do capítulo 14 de La hija del mar, Sturm, autor do Sturm und Drang e da España Espronceda de Zorrilla. Para min, a referencia máis importante da nova Rosalía é George Sand. Nas dúas vemos non só a formación literaria e a integración social burguesa, xunto ca función parella que as dúas atribúen á literatura na sociedade. Pódese comparar o prólogo de La hija del mar co prólogo da segunda edición de Indiana do 42, senón que tamén cultivan estratexias prologais de subestimación ou unha ocultación que, paradoxalmente, son definitorios dunha escritura feminina que se entende como reivindicación de xénero. Ao mesmo tempo, ambas as dúas artellan voces e microsistemas sociais en feminino cun gran poder identificador para as lectoras. En Pares Gallegos, La hija del mar, cara a cal para o personaxe de Teresa xa se falou do papel de Jane Eyre de 1847, para todas estas cuestións e moitas outras, son e serán básicas no futuro as achegas do libro Canon y subversión que publicaran o ano derradeiro Elena González e María do Cebreiro Rábade. As converxencias de paradigma na escritura de con George Sand son máis que evidentes. Mesmo Rosalía pona de modelo explícito cando fala no seu amplo prefacio ou prefaz a Les Confessions de Rousseau, no que se resaltan os escritos educativos e autobiográficos do suizo. Subliño outros poucos aspectos que vencellan intrínsecamente a obra de ambas as dúas escritoras. A reivindicación dos personaxes femininos con un profundo desgarro interior, como Lelia,. A denuncia social, as mulleres, os obreiros no campo, a celebración do idilio preindustrial e a construción da naturaleza como espazo simbólico personal ou social artellado pola conciencia. Lémbrolles como na novela La Mare au Diable aparece o espazo idílico campestre de Le Verrier, e que no prefacio no capítulo primeiro deixa ela son fixado o carácter simbólico do discurso literario pola súa incidencia na afectividade humana e nas estruturas emocionais da persoa. Ben, outras mulleres notables, as que nomea Rosalía, son Jules Romains, Madame Delphine Girardin, Madame Roland, Rosa Bonheur, Félicité de Genlis. Pero eu vou proporlles as figuras, non sei se ben coñecidas nesta Fisterra, de dúas escritoras alemás as que sen dúbida Rosalía non lera, pero que teñen unha voz ás veces tan semellante que podo arriscar e proporlles a continuidade da escritura literaria entre ambas as tres. Primeiro, Annette von Droste-Hülshoff, na primeira mitade do século XIX, unha escritora do canon alemán no cumen do romanticismo, agora sí, dos anos 30 e 40. Ela tamén é nobre, teña un avoengo familiar, Annette von Droste-Hülshoff, da nobreza de Westfalia, teñe unha formación humanística, frecuentou cenáculos cultos, ambientes literarios, traballou con diversos escritores, un pouco costumistas, non? E na historia da literatura ela ocupa o panteón romántico xunto con Heinrich Heine, pero sen a ironía deste. Isto é importante. É escritora alemana que non, da natureza, pero que non teñe a ironía de Heine. A poetisa, eu digo poetisa, non sei. <laughs> Poeta. O teño aquí escrito, escribiu moitos poemas sobre a paisaxe de Westfalia, en termos moi emocionalizados, en os que se proxectan as inquedanzas máis persoais. Por exemplo, a casa no campo. <laughs> A casa no campo, no? Das Haus in der Heide. Mond Aufgang. Outros, né? Ba, o que chamamos nós alí Naturlyrik, entón, poesía da natureza. Pero tamén deulle á natureza unha relevante función simbólica. O idilio nos poemas dela fan fronte á ameaza da progresiva industrialización no que hoxe ía ser o veciño Ruhrgebiet, Essen, Bochum, Duisburg, Dortmund, etc. Logo, Annette von Droste-Hülshoff inclúe elementos fantásticos e dramáticos nos poemas e tamén motivos da Schauerromantik, do romanticismo tétrico, nunha novela que é criminal, pero sen esquecer tampouco outros temas da introspección, né? Por exemplo, no poema O dobre no espello, né? Vedes que son temas que tamén a prosa teñe ligazóns coa de Rosalía. Conta o paralelo no discurso emocional, malía que Droste-Hülshoff non chegue a reivindicar a terra como sinécdoque da nación, a partir dunha conciencia da subalternidade económica e social, como atopamos en Cantares Gallegos. E tampouco a emocionalización da paisaxe ten unha mesma dimensión discursiva definitoria en Rosalía. Ten esa mesma dimensión discursiva que define Rosalía. As dúas superan a tentación costumista polas pegadas simbólicas e subxetivas. Alén diso, en Rosalía de Castro tamén temos ambientación nunha naturaleza ameazadora e primitiva, né? En Fisterra, Muxía, o rostro, na que a terra faise simbólica expresión do valeiro das figuras femininas e na que o mar é unha figuración presimbólica en canto que matriz de vida. Como xa amosounos García Candeira, Madalena ou Margarita. Margarita García Candeira, que non sei quen é, pero se estivera aquí, escribiu un artigo moi, a mí gustoume moito. Pode que a segunda escritora alemá na que vou falar sexa, para quen queira ler en alemán, que a segunda escritora alemá da que vou falar sexa para nós aínda máis pertinente, xa que con ela acadamos as liñas da continuidade discursiva que constitúen un paradigma do desgarro en feminino máis radical na íntima escisión ata chegar á angustia, a pensar na loucura e na morte. É a escritura de introspección e de desexo, de autoanálise ou radical autoobservación, tamén presente ás veces en George Sand, na figura de Lelia, por exemplo, que en Rosalía de Castro vincúlase co personaxe goetiano, incluindo na autorreferencia o compoñente libidinal, excluindo na autorreferencia a componente libidinal. É o tema de Margarita. O tema de Margarita. Eu falo de, para min, o referente alemán desta escritura é Caroline von Günderrode, que morreu no ano 1806 con 26 anos. Escribiu poemas e fantasíen e dramas, que é do círculo de Bettina von Arnim, que escribiu unha novela de Günderrode. Formou parte do protorromanticismo alemán no horizonte de Ossian, Herder, Achim von Arnim, e que se suicidou despois dunha tráxica relación. Christa Wolf dedicoulle un estudo no que a considera alma xemelga de Heinrich von Kleist. Só, eu teño dúas citas, que agora teño a traducción tamén. Dos citas das cartas de Caroline von Günderrode. Van ver axiña os paralelos. Fala como muller. Así de vacilantes son as miñas introspeccións. En realidade, resúltame... A ver, isto teño correxido. En realidade, resúltame inconcebible que só teñamos conciencia para percibir as consecuencias, pero non para percibir as causas. En canto siga a considerar isto, ningún outro tipo de saber non me resulta digno de coñecer, mentres que eu descoñeza a causa deste saber, a miña propia capacidade de saber. Esta ignorancia supón para min a carencia máis insoportable, a maior contradición. Son termos que cadran para min perfectamente con Rosalía e Christa Wolf di, despois de ler estos poemas, estas cartas, non, din, non é inxenua, esta muller é unha escritora intelectual, e ten toda a razón. A segunda cita Só me gusta a grandeza salvaxe, brillante. É un desequilibrio desgraciado, pero incorrixible desta miña alma. Pero o desequilibrio vai permanecer, e ten que permanecer así, porque son unha muller e teño ansias como as ten un home, pero sen a forza dun home. Por iso son tan cambiante e non consigo estar de acordo comigo mesma. Isto é o principio agonal da autoconstitución do suxeito, para min. Para min, <laughs> o que máis conta son as converxencias discursivas entre Caroline von Günderrode e Rosalía de Castro. O paradigma do desgarro e agón na autoconstitución persoal. A achega, e coido que pódese trazar este paradigma como xeito de autopercepción feminina no século XIX perfectamente nas literaturas europeas. Logo, a achega dende a subalternidade social e de xénero, á conciencia da autoría feminina. Logo, a reflexión e introspección como marcas estructurais da escrita poética. E logo, a constitución do eu como palabra, desexo e desexo de palabra. E logo, a construción de espazos dialóxicos da conciencia e, dende o punto de vista da figuración, o trazo de isotopías simbólicas baseadas, sexa nun paisaxe local ou sexa na dimensión cósmica do infinito. Estas mesmas marcas amósanse en poemas Vorzeit und Neue Zeit, ist alles stumm und leer, sehr moi melódico, und einer nur und einer drinnen. Pero non teño as traduccións, non deume tempo a facer traduccións, ou a Paz Huete, que fixo a traducción de Carolina de Günderrode. A ver, para as artes, non? Ben, xa que logo a sensibilidade poética de ambas as dúas autoras é congruente coas vías de constitución da conciencia persoal nos termos dun agon ou loita espellada no drama da escrita poética. Para rematar o ADN literario de Rosalía, pódese lembrar que en vez da novela gótica é moito máis pertinente o estilo de The Castle of Otranto ou The Monk, é moito máis pertinente remitirse ao horizonte referencial que constitúen as escritoras Jane Austen, Emily and Charlotte Brontë, The Novel of Manners, que chamamos nos Entwicklungs- und Gesellschaftsroman mit weiblichen Protagonisten, ben, chegando ata as novelas máis populares de Charlotte Smith Cummings, citadas na Hija del Mar en castelán. E como ben dixo Fernando Cabo no 25 do 4 de 2013, el primer loco sería a primeira novela gótica en sentido estrito. O seguín por livestream, a voz que estaba ben. Outros motivos e estruturas da recepción creativa. A escrita poética de Rosalía afonde as súas raíces nos esquemas enunciativos que xenerou a lírica dos románticos europeos. Dende a composición cíclica a partir de series de poemas autónomos pero interrelacionados entre sí, e isto que fan Heine e a Droste Hülshoff, ata as fórmulas de dramatización poética derivadas dos poemas líricos dramáticos, os monólogos dramáticos, diálogos dramatizados de Browning, Tennyson, que estudiou xa Robert Langbaum, né? The Poetry of Experience, ata chegar logo á discontinuidade como procedente dun incipiente hermetismo na escritura poética que xa practicara Gérald de Nerval, como estudiou Karl-Heinz Stierle. Xunto á proliferación e variabilidade das voces poéticas e sen esquecer motivos protorrománticos vinculados ao fantástico, o sinistro, o máis terrible do subconsciente, o dobre. Este tema do dobre e estos aspectos, tamén a emerxencia do reprimido, expresión dun retour du refoulé, é o que vou amosar cunha interpretación da serie de catro poemas Todas las campanas, que teñen na carpetiña, né? Na fotocopia da edición Princeps, né? Porque é importante, porque alí vemos a estrutura, a composición en serie, né? Que teñe reminiscencias do Fausto, cuxa recepción dende Madame de Staël céntrase na figura da nova e inocente Margarida. Pode que para a recepción europea do Fausto é Margarida Gretchen máis importante que o propio Fausto. Seducida por Fausto con axuda de Mefistófele, en que Goethe mata é que en Goethe mata o fillo xerado con Fausto. Non? Lémbrovos como marco da inminente close reading que no Fausto, na primeira parte do Fausto, temos o tema ou motivo da angustia de Margarete na cárcere. Logo, ante unha imaxe da Mater Dolorosa, na que lle conta a angustia que sente. Logo, no drama de Michel Carré, Faust e Marguerite, de 1850, no acto terceiro, reclúese Marguerite na igrexa, aparecéndoselle Mefistófeles na sexta escena. E alí vemos intres de penitencia, angustia e diálogo ata a ascensión final, base da ópera de Gounod coa súa salvación no ano 1958. A escrita dunha introspección radical de Rosalía de Castro céntrase na angustia, desgarro e loucura, íntima escisión e o tormento interior, que tamén é o horizonte semántico do poema Margarita de Nas orillas del Sar. Ademais, poderíase ver a vinculación da autoproxección en Gretchen. Ía ser Margarita unha doppelgängerin para Rosalía, o dobre femenino dela? E en canto que tal, un reflexo da negra sombra? Deberíase facer unha análise da discontinuidade como estrutura do discurso poético, dende a composición en catro poemas na catedral ao o toque de alba, que conclúe con o poema da sombra, ata Margarita e Santa Escolástica, pasando por Orillas del Sar e máis a serie como a segunda do libro, que non leva título, pero prepublicada como Penumbras. Imos ver, entón, agora a serie 21, todas as campanas na edición de 1884, esta a Princeps, na facsímil da Princeps, e que na primeira estrofa vemos un enterro, pero que é un enterro, como coido que coñecen o poema, o ten diante dos ollos, non vou ler todo, para gañar tempo. O primer bloque é un enterro antivertariano. É un potente, un notable que é enterrado, pero non, para min é unha parodia ou ao contrario do poema de Werther, do enterro de Berta, que vai ser que o van enterrar na intimidade con Lotte, a súa amada, verdade? Despois, os choros da morte, é o bloque 2, que é un pouco alegórico, se queremos, os choros da morte, pero temos que preguntarnos quen é o suxeito da enunciación. E sí que vou ler a terceira. De la noche en el vago silencio, cuando duermen o sueñan las flores, mientras ella despierta, combate contra el fuego de ocultas pasiones y de su ángel guardián el auxilio, implora invocando piadosa su nombre. El de ayer, el de hoy, el de siempre. Fiel amigo del mal, Mefistófeles, en los hilos ocultos del lino finísimo y blanco, cual copo de espuma, en donde ella aún más blanca reclina la cabeza rubia, así, astuto y sagaz, al oído de la hermosa en silencio murmura. Y peca sin miedo del hoy y el mañana, mientras tú, con ayunos y rezos y negros terrores, tus horas amargas. Si del hombre la vida en la tumba, oh bella, se acaba, qué profunda y cruel desengaño, qué chanza pesada le juega la suerte, le espera a tu alma. E despois este diálogo dramatizado que para min é moi bo. A la sombra te sientas de las desnudas rocas y en el rincón te ocultas donde zumba el insecto y allí donde las aguas estancadas dormitan y no hay hermanos seres que interrumpan tus sueños. ¿Quién supiera en qué piensas, amor de mis amores? Cuando con leve paso y contenido aliento, temblando a que percibas mi agitación extrema, allí donde te escondes ansiosa. Te sorprendo. Curiosidad maldita, frío aguijón que hieres las femeninas almas, los varoniles pechos, tu fuerza impele al hombre a que busque en la hondura del desencanto amargo y que remueve el cieno donde se forman siempre los miasmas infectos. ¿Qué has dicho de amargura y cieno y desencanto? Ah, no pronuncies frases, mi bien, que no comprendo. Dime solo en qué piensas cuando de mí te apartas y huyendo de los hombres vas buscando el silencio. Pienso en cosas tan tristes y a veces tan negras y en otras tan extrañas y tan hermosas pienso que no lo sabrás nunca, porque lo que se ignora no nos daña si es malo, ni perturba si es bueno. Yo te lo digo, niña, a quien de veras amo. Encierra el alma humana tan profundos misterios que cuando a nuestros ojos un velo los oculta, es temeraria empresa descorrer ese velo. No pienses, pues, bien mío, no pienses en qué pienso. Pensaré noche y día, pues sin saberlo muero. Y cuenta que lo supo y que la mató entonces la pena de saberlo. Teño que subliñar que a orde dos poemas en Las orellas del Sar nas edicións actuais é moi problemática. Para min temos 30 grupos de poemas, pero é que esta cosa da orde dos poemas teñe unha importante relevancia hermenéutica. Este principio compositivo da discontinuidade ten coherencia propia, xa que permite vincular conceptos, motivos poéticos, personaxes, paradigmas emocionais ou de reflexión, e recoñecer axiña outros principios do discurso poético como a variabilidade figurativa, a pluralidade de perspectivas e mesmo nas series os cambios de soporte e posición da voz poética e a súa diseminación. Xa que logo todas estas estratexias remachan a constitución agonal do suxeito na escritura poética rosaliana, agora paso á análise da serie 21 nos 10 minutos que ten. Non? Vou resumir. Analizando estes catro poemas como un conxunto e mentras que os vínculos argumentais aparecen moi diluídos, descóbrese a súa sutil interrelación a nivel figurativo e semántico. Aínda que, por outra parte, será imposible reconstruír o seu sentido con claridade, pois o argumento é enigmático e só son recoñecibles algunhas pistas, xa que queda sen aclarar a identidade dos personaxes e as voces que interveñen. As accións apenas se insinúan e vélanse conexións explícitas dos poemas entre sí. Non obstante, motivos tétricos ou góticos, a morte, culpa, condena, maldición, dificultade de expiación, etc., configuran o poema. Así, as lúgubres badaladas e o solemne enterro, un personaxe que trae a mortalla, quizás unha alegoría da morte ou do diaño mesmo. Logo, no segundo bloque, unha piadosa e nova rapaza loura que no seu leito é consumida por secretas pasións e dores. Logo, no tercer poema, o que sen dúbida remite á Margarita do Fausto de Goethe e ás súas ulteriores adaptacións francesas, pois Mefistófeles incita a gozar da vida ante a inevitable morte e, finalmente, o cuarto punto, unha meditación dialogada sobre a causa de tanta mágoa e decepción humana cunha alusión á morte da nova muller unha vez coñecida aquela. Aquí móstrase o vínculo de unión do ciclo, o tormento da existencia e a dor unha vez entendida a súa senrazón, nos que se inscribe o desequilibrio ontolóxico do suxeito lírico. En torno ao campo semántico da morte humana, a serie narrativa de poemas recrea situacións dramáticas que derivan en reflexións, pensamentos e sensacións enmarcadas ás veces por suxestivas imaxes de referente paisaxístico. A linguaxe poética vai fluindo de acordo cos ritmos alternantes. Combínanse poemas estróficos dispares e de diferentes versos. Ás veces insinúanse simetrías que enseguida poden esvaecerse, emerxen rimas asonantes nos versos pares respectivamente. A análisis métrica Pon de manifesto a preferencia de formas abertas e irregulares, aínda que acordes e cadencias flúen rítmicamente, interrómpense e son retomadas. O rechamante é que este acompasado fluir dos versos ata o clímax final e as constantes semánticas e figurativas apuntadas, contrasta coa fragmentación argumental e coa incerta identidade de personaxes e voces, todo elo intensificado pola sucesión alternante de momentos narrativos, dialogados, descriptivos ou reflexivos. A isto súmase a variable posición da voz lírica segundo as escenas e a alternancia dos suxeitos de enunciación, a ocultación da identidade dos actores e interlocutores, salvo Mefistófeles. E aínda que queda suxerida a súa continuidade, en absoluto cabe adxudicar con exactitude os pronomes e persoas gramaticais nin as súas correspondencias exactas. Cal é a identidade do morto? O notable xa din que eu vexo máis ben a inversión do emocionante enterro do mozo Werther na intimidade da familia da súa amada Lotte, né? Mais tamén podería estar alí o diaño mesmo, personificado logo en Mefistófeles. Están relacionadas a fermosa do terceiro poema e a niña, o amor de mis amores, interpelada no cuarto? Existe unha relación entre esta ansiosa da primeira estrofa en axitación e a persoa que morre a resultas da mágoa do coñecemento aquí mesmo? Parece evidente, pero resulta imposible reconstruir a ciencia certa a constelación interpersonal, nin a da comunicación neste último poema. Pero, sen dúbida, podería ser Mefistófeles o suxeito gramatical do segundo poema. E entón, na súa primeira estrofa, teríamos as bágoas de Margarita, a fermosa e xove do terceiro poema. É ela quen interpela a curiosidade maldita que levou a culpa unha vez chafado o veo, que era corrido el velo, non es corrido el velo, roto el velo, roto el velo da vexinidade, claro. E aínda así, quen é o suxeito da enunciación do primeiro poema, que parece ser a mesma voz de quen fai o comentario final? Todas as opcións serían factibles, pero non hai certeza ningunha. Poden seguir vostedes, né? A pista con máis probabilidade é a pegada do Fausto e a conexión Margarita-Mefistófeles, fundamentada tamén tematicamente no motivo da culpa e da súa proscripción pública e o da morte, pero non unha morte por cuita amorosa como induce a íntima e mutua interpretación a dous amantes. Serían antes ben Fausto e Margarita quen parlamenta? Ben ao contrario, o motivo da morte da rapaza son a fondura do desencanto amargo, ou mellor, os seus coñecementos ao respecto e o desengaño que isto supón, e a percepción dos abismos máis profundos da conciencia. A intimidade que presupoñen faise como a quien de verdad amo e cuando de mí te apartas, apunta non a unha intimidade erótica, senón a dos abismos da angustia máis desoladora da existencia. Aínda habería que aclarar se a conversa apenas iniciada se continúa e se a rapaza Margarita responde á interpelación. Así parece, e habería que aclarar se a conversa perdón, así parece, e habería eventualmente que explicitalo coa exclusión dun guión no verso 22. Yo te lo digo, niña, é unha cuestión de ecdótica, a ver os editores, o que deciden. Onde reiniciaría o seu discurso Mefistófeles. Isto é congruente tendo en conta o desenlace do diálogo. Pensaré noche e día. Pero non obstante, atopamos a mesma persoa gramatical, a primeira persoa, penso, pensarei, ao comezo ou ao final do período. Así pois, quedan puntos dabondo por aclarar, tamén no relativo á identidade das voces. Por iso, sería máis factible buscar a coherencia do diálogo e o desenvolvemento escénico considerando o texto no seu carácter fragmentario, dándolle a escritura dun monólogo dramatizado por varias voces. Son as voces da conciencia, que se axustan segundo unha ficción conversacional articulada en escenas máis ou menos inconexas. Dende logo, non ofrece a menor dificultade interpretar a cuarta escena ou poesía nos termos dunha autointerpretación ou da autointerpelación retórica mediante a escisión da conciencia en tres persoas gramaticais. Eu, ti e máis ela. O impreciso desenvolvemento dos diálogos débese á indeterminación dos pronomes persoais e á arbitraria alternancia de voces en primeira, segunda e terceira persoa. Este procedemento lingüístico de drama-ficción é recorrente na escritura poética de Rosalía e trátese dunha dramatización tanto monolóxica como dialóxica, indica sempre unha escisión da conciencia en diferentes persoas gramaticais. Deste modo, os pronomes gramaticais vense desprovistos de toda función referencial para converterse en mero soporte lingüístico da reflexión ou enunciado, que non se dirixe necesariamente a interlocutor ningún, senón ao suxeito mesmo da enunciación. A miña interpretación pon de manifesto a alta eficacia poética da discontinuidade como principio compositivo na escritura poética de Rosalía. Tal discontinuidade non concirne exclusivamente aos argumentos, estados de conciencia, sentimentos, pensamentos, etc., como nesta serie de poemas, nin á súa fragmentación enigmática, hermética. A discontinuidade afecta non menos ao suxeito de enunciación á voz lírica. Quer dicir, afecta a todo isto. É un procedimiento lingüístico, pero tamén teñe unha significancia hermenéutica e discursiva importantísima. Eu creo que xa vou terminar, eh? Vale. Vou pechar. Podemos decir que a descontinuidade da escritura expresa estados de conciencia estructurados pola disonancia, pola coexistencia de forzas en momentos discordantes e por fundamentarse ese suxeito na incerteza, na perda de toda base de cercioración que poidera harmonizar os principios contrarios en litixio en que se debate a conciencia personal. A desolación, como remarca Xesús Alonso Montero, e a desesperación cébanse no coñecemento de que a existencia humana haberá de estar transida pola dolor. E despois paso á interpretación do poema da Nega Sombra dende o punto de vista da discontinuidade, pero vou deixalo alí, né, por se alguén quere botarle un ollo, e pecho. Así pois, para concluir, en Las orillas del Sar, a alteridade do suxeito exprésase non só baixo a forma de confidencias íntimas, senón que implica a toma de conciencia e un acto de reflexión. Aquí, por un lado, o discurso poético consegue obxectivar a conciencia grazas aos procedementos de dramatización. Pero, por outro lado, as múltiples capas da escritura poñen de manifesto tanto a alteridade como a vontade, o desexo de estabilización desa identidade subxectiva na escritura poética. E, finalmente, o abandono e a superación de formas pechadas ou coherentes de composición corren paralelos á fragmentación da experiencia e dos procesos de conciencia. Cando se rompe esa liña de continuidade entre os catro textos da serie 21, e tamén no toque de Alba, Apenas se perciben estes aspectos e a súa transcendencia discursiva e así mesmo poética, que son características da poesía moderna, como xa puxeron de manifesto Karl-Heinz Stierle a propósito de Nerval e Hugo Friedrich a propósito do simbolismo e possimbolismo francés. E o lector vai agradecer nambas as dúas composicións a eficacia poética da discontinuidade, xa que esta remacha o potencial de suxestión da linguaxe, mesmo se as figuracións sexan herméticas ou polisémicas, como son as fantasmas e as sombras rosalianas. E moitas gracias pola paciencia. Ben, moitas grazas, Javier. Grazas especialmente por aterte tan escrupulosamente o tempo previsto. Vamos ver que ten que engadir, discutir, apostilar o seu retrucante Arturo Leite. Muchas gracias, Dolores. Voy a, por supuesto, respetar el tiempo, estos 20 minutos que me conceden para replicar o más bien para completar. Bien, en primer lugar, quiero manifestar mi perplejidad porque yo esté aquí, ¿no? Esto es casi algo anómalo y se debe a dos factores, concretamente. Uno, a que en un momento, hace años, tuve el atrevimiento de escribir un prólogo sobre Rosalía de Castro a una edición de su poesía completa y después, en segundo lugar, a la invitación que esta casa y, en concreto, que la Fundación Rosalía, por medio de el profesor Alonso Angueira, me hizo. Bien, esa doble conjunción hace que esté aquí hoy y que haya tenido la posibilidad de leer con detenimiento la aportación de Javier, además de, para mí, respetable profesor, amigo, y voy no a corregirle, sino a quizás denunciar algún aspecto, alguna, llamémoslo así, algún aspecto no presente y, en todo caso, a prolongar y complementar su ponencia, cuyo núcleo, cuya estructura principal, considero muy válida y muy acertada. Yo creo que Javier y yo, como todos los que estamos aquí, seguramente compartimos algo fundamental. Rosalía es una poeta europea y es una poeta europea de primer orden. Naturalmente que eso no impide que la consideremos igualmente o por eso mismo una poeta gallega, para nada, sino todo lo contrario. Eso significa que Rosalía no es una poeta local, excepto, lo de local aquí tiene importancia, porque es capaz, justamente, en su decir, en su poema, de elevar lo local, de elevar lo que significa el lugar, el origen, a categoría principal. No quiero decir a categoría universal, porque esto contradiría su propio, digamos, su propio momento histórico, pero sí a categoría principal. Yo creo que a todos los que estamos aquí seguramente, y desde luego al ponente y a mí, nos anima un objetivo, ¿no? Cómo conseguir que Rosalía no sea un nombre inerte, un nombre arqueológico, algo que pertenezca exclusivamente a los manuales y a las historias de la literatura. En cierto modo, la ponencia de Javier yo creo que revela los aspectos fundamentales para que eso no sea así. El resumen de su ponencia, no tendría por qué hacerlo escolarmente, pero lo hago justamente para indicar en cualquier caso su, vamos a decirlo así, insisto, no error, sino quizás su limitación. Lo resumiría en tres puntos. Para Javier, Rosalía, como es, digamos, tópico del tiempo, es alguien que desconfía del potencial comunicativo del lenguaje. Es verdad, pero es verdad como lo fue para todo el tiempo. Creo que todo el siglo XIX, finales del XVIII incluso, empiezan justamente a vivir de este tópico. En realidad yo iría más lejos todavía, ¿eh? Recuerdo un verso del Paradiso de Dante en el que el poeta dice «Quanto è corto il dire». Qué pequeño, qué corto, qué limitado se hace el decir. No vale para expresar todo lo que queremos. Yo creo que este aspecto que Javier rescata lo ha anticipado ya una figura importante antes que Rosalía, Hölderlin. cuando dice en uno de sus primeros poemas: tenemos que guardar silencio. Faltan los nombres sagrados. ¿Y cuáles son los nombres sagrados? ¿Los nombres de los dioses? No. Los nombres sagrados son aquellos nombres que justamente eran los nombres con los que nombrábamos a las cosas y con las que, o con los que las nombrábamos en, por así decirlo, toda su ingenuidad. Ha comenzado el tiempo de la desconfianza, el tiempo en el que el nombre ya no estamos seguros de que diga la cosa, de que, por así decirlo, se convierta en una especie de universo puramente nominal. Javier insiste, y yo con él, en que justamente Rosalía es una poeta de la subjetividad. Es decir, una poeta que recibe ya una atmósfera en la que el sujeto no se constituye o no se considera como una sustancia sólida, una sustancia segura y cierta de sí misma, sino por el contrario, estructurada mediante o por o gracias o por culpa de una lucha interna, de una ruptura interna. Como he dicho, remitiéndose a Hegel, la estructura del sujeto es justamente esa escisión. El tercer aspecto que señala Javier es en qué medida la discontinuidad poética y argumental, yo diría, pero no expresiva, poética y argumental, pero cuidado, no expresiva, es el recurso justamente que le da pie, que le sirve para, digamos, referir esa fragmentación de la experiencia y de los procesos de conciencia que estructuralmente están rotos, que estructuralmente están, por así decirlo, en cierto sentido, estropeados. Hasta aquí de acuerdo con Javier. Digamos que yo creo que él ve la cuestión de una manera muy lúcida, pero por así decirlo, quizás deje, sencillamente no traiga presencia, no nombre algo fundamental a lo que me voy a referir después, después de señalar una cuestión que forma parte también de su ponencia. Rescata Javier las figuras de dos escritoras alemanas, Droste-Hülshoff y von Gründerode. Me pregunto por qué las rescata. Si porque son mujeres, a mí en ese sentido no me interesaría nada, o porque justamente son representantes y voces de su tiempo, que entonces sí me interesa. Y además creo que lo son de forma excelsa. Quiero decir, habría que distinguir aquí, a mis ojos, entre voz femenina y mujer. Naturalmente, Rosalía, Gründerode, Droste-Hülshoff son voces femeninas antes que mujeres. Hay hombres que también tienen esa voz femenina. Me estoy acordando del primer Hölderlin, del Hölderlin de la Heimatgedichte, no del Hölderlin posterior de 1800, el Hölderlin que, como Rosalía, está justamente tratando de superar ese límite estructural, cómo volver a dar nombre a las cosas o cómo referirnos a ellas. La relación con Droste-Hülshoff, diría, o los fragmentos que ha citado Javier, si no le hubiera puesto el nombre, no podríamos decir que proceden de una mujer. Son tesis que compartiría muchos filósofos y poetas de su tiempo. Estoy pensando en el mismo Hölderlin, estoy pensando en Novalis, estoy pensando en Kleist, etcétera, etcétera. Esa imposibilidad de captar las causas, de captar, por así decirlo, los orígenes, o de que el saber quede remitido exclusivamente a los efectos y las consecuencias, ese es justamente el tono y la atmósfera que se repite en todo ese protorromanticismo. En cierto modo, Javier lo que hace de una manera vigorosa y desde luego lúcida es traer delante a la presencia lo que podemos llamar los modelos reconocibles, las influencias de Rosalía, es decir, la recepción que Rosalía hace, por así decirlo, consciente, incluso ese estudio en detalle que ha hecho de los cuatro poemas, en el que no voy a entrar sencillamente porque me considero, digamos que, de acuerdo con él, a expensas de que no soy ningún filólogo para poder, digamos, investigarlo. Digamos que me fío de él y además me gusta, justamente esa referencia, pero me parece algo Que hay algo más importante que quizás escape en la mera búsqueda de los modelos reconocibles. Esta sesión de hoy reza así: modelos estéticos. Bien, hay modelos que, por así decirlo, podríamos decir de forma original y espontánea, Rosalía vuelve a generar, reitera, sin que por necesidad eso proceda de una influencia directa de un escritor o de una escritora o de un pensador anterior. Quiero decir, me parece que Rosalía escucha el inconsciente de su tiempo. Y creo que esa dimensión, el reconocer esas señales de su tiempo y el, en este caso, reconocerlas seguramente fuera de círculos intelectuales, donde, por así decirlo, eso se trataba reflexivamente, hace que Rosalía tenga un valor mucho, muy superior al de muchas representantes intelectuales, por ejemplo, del mundo alemán. ¿Cuál es el tiempo de Rosalía? Y aquí puedo yo completar un poco lo que Javier ha dicho en relación con la teoría del sujeto. El tiempo de Rosalía es el de la ruptura entre el mundo y el hombre, como él lo ha señalado. Es el de la ruptura entre la naturaleza y el espíritu, entre los nombres y las cosas. Podemos darle aquí, para entendernos en tan breves minutos, un título a esta ruptura general que se produce en la cultura europea. Ese romanticismo, que justamente se genera como una puesta en cuestión de un concepto, de una noción de sujeto anterior seguro de sí mismo. Justamente ese sujeto cuya, por así decirlo, constitución se ve escindida fundamentalmente en dos partes, en dos lados. Es algo así como si siempre fuéramos dos. Esto ya es un tópico a partir del romanticismo. Pensemos ahora incluso en teorías como la psicoanalítica o muchas otras que justamente lo asumen, digamos, como un principio inmediato. Un sujeto dual, dividido entre la sensibilidad y el entendimiento. Un sujeto que es incapaz de forma cierta de enfrentarse a un objeto porque el objeto es inacabable, es incierto, no es geométrico, no obedece a una lógica, por así decirlo, con la que pudiéramos captarlo. Diríamos que ese tiempo del romanticismo y ese imaginario que capta Rosalía es el de que no hay conciliación entre esos dos lados. O que si hay conciliación, en todo caso, la habría, y también lo ha señalado Javier, la habría solamente en el plano, no ha profundizado, pero lo ha señalado, lo habría en el plano temporal, en el plano histórico. O dicho de otra manera, para abreviar, Rosalía, sin por así decirlo conocer esos presupuestos, está viendo que el sujeto ya no es una substancia, sino que es su propia historia, su propio desarrollo, y nada más. Y justamente esa historia y ese desarrollo hacen que ese sujeto se vuelva muy frágil, se vuelva muy incierto y ciertamente muy vulnerable. Porque cuando se habla de que el sujeto es historia, la cuestión sería, ¿y cuál es el origen de esa historia? ¿Dónde está el origen de esa historia que soy yo? La respuesta del tiempo, que Rosalía no la tematiza, pero la recoge, es que el origen es la naturaleza. Y que esa naturaleza es algo que, por una parte, y aquí viene la contradicción, hemos perdido, pero que a la vez nos acompaña. Y nos acompaña justamente como una sombra. Aquí introduciría yo el tema de la sombra, Javier, justamente como esa especie de recuerdo o eco de una naturaleza que ya no somos y que, sin embargo, sigue en nosotros, lo que podríamos llamar la parte o el lado mítico de la conciencia es justamente esa naturaleza que opera en muchas ocasiones sin que nosotros lo podamos reconocer. Naturalmente que el lenguaje, como bien dice Javier, fracasa al intentar decir algo. Y naturalmente que el único recurso poético en ese caso solo puede ser el del discurso discontinuo o, como diría Schlegel, el del discurso fragmentario, porque el fragmento sería algo así como el género que podría dar cuenta, mucho más que un relato completo, de esa discontinuidad y de ese tiempo que somos nosotros y que de alguna manera somos incapaces de reconocer bajo una unidad. Bien, Hasta aquí, digamos, mi comentario a Javier, que, digamos, denuncia no en el sentido de un error, sino en el sentido de no enfatizar quizás ese elemento, ese factor que podemos llamar la naturaleza, para poder entender la cuestión del sujeto en una medida, yo diría, mucho más rica. Creo que en Rosalía, esa, llamémosle, o este inconsciente que escucha y recoge, habría que reconocerlo de la siguiente manera. Si ha caído el sujeto, por así decirlo, el sujeto principal importante, no hay temas importantes ni privilegiados a los que la poesía pueda dedicarse. Y Rosalía consigue algo inaudito, como lo consiguen otros, también es verdad, en su tiempo. Y vuelvo a pensar en el joven Hölderlin. Consigue rescatar lo irrelevante, lo inmediato, lo que yo diría, no las cosas del conocimiento, sino las cositas inmediatas que nos acompañan, las arboledas, los ríos, los riachuelos, la lluvia que moja la hoja, en su concreción más absoluta. Consigue hacer relevante eso irrelevante, las florecitas, las casitas, y insisto en el diminutivo porque me parece esencial para entender cómo eso tan pequeño pasa a ser justamente algo tan principal. Algo mucho después, muchas décadas después, no muchas, no tantas, hará Mahler en música cuando recoja justamente los cancioneros o las canciones alemanas clásicas, los ciclos de Knaben Wunderhorn, por ejemplo, y las remita o las traduzca al lenguaje de la cultura. Rosalía hace algo similar en su tiempo, en Cantares Gallegos en concreto. Esa escisión del sujeto, para mí, en Rosalía, hay que nombrarla. ¿Cuál es? Yo creo que es una múltiple escisión, que tiene estratos diferenciados, pero a la vez muy claros. En lo geográfico, una oposición entre lo rural y lo urbano, que también ha señalado Javier. En lo lingüístico, una oposición entre dos lenguas, gallego y español, castellano. En lo poético, entre dos géneros, lírico y épico. No me da tiempo a decir y a explicar eso. En lo emocional, alegría y tristeza. En lo existencial, vida y muerte. Y como recogiendo todo esto, en lo ontológico, diría yo, entre la luz y las sombras. Pero de manera que todas estas oposiciones no son oposiciones que, por así decirlo, sean y estén y se encuentren fijadas de una vez por todas, sino que van alternándose. A veces lo uno es lo positivo, a veces lo otro es lo mismo es negativo. Pienso en todos los tránsitos que se producen en Cantares Gallegos y en Follas Novas, pero en Cantares, me acuerdo mejor en este momento, de cómo lo que aparece luminoso en un momento determinado puede justamente aparecer como sombrío, poemas más tardes. Es decir, no hay una identificación entre lado positivo y negativo en estas oposiciones, sino que son oposiciones que están permanentemente alternándose. Y en cuanto al, diríamoslo así, si no hay un tema, en cuanto al tono que unifica todo ese complejo poético que Rosalía rescata y escucha de su tiempo, yo diría que hay uno. Y con esto casi me gustaría hacer justicia al título de estas sesiones o de este congreso. Rosalía en el siglo XXI. Decía al principio que nuestro interés seguro, el de todos, es el de que Rosalía no se vuelva un nombre inerte y de que, por así decirlo, su potencial sea reconocido como lo es. Precisamente aquí estamos los que por lo menos lo reconocemos. Creo que habría en cierto modo que leer más allá esa poesía, y me voy a fijar justamente en ese tono que no tema, que aparece para mí como uno de los nombres o de los significados que unifica su obra. El adiós, la despedida. Rosalía eleva a mis ojos a categoría principal la despedida, que domina casi toda su poesía. Fundamentalmente veo una triple despedida. Un adiós a la naturaleza, un adiós a la casa, a la casiña, un adiós también a la existencia de forma reflexiva y consciente. Hay un adiós explícito. Esto es un tema del tiempo también. Es decir, la muerte no es algo natural, la muerte es algo que, por así decirlo, procede de la conciencia. Y en cierto sentido, el suicidio habría que entenderlo bajo esta perspectiva y no meramente como algo patológico. Con ese tono, yo creo, Rosalía, continúa la poesía europea, porque la poesía europea, desde principios del XIX, y vuelvo a mi Hölderlin, es una poesía del adiós, es una poesía de la despedida. Se despide a la naturaleza que no va a volver. Y yo creo que una forma de leer, por ejemplo, ese poema tan, digamos, difundido, Adiós ríos, adiós fontes, sería entendiéndolo de esa manera tan capital que lo vincularía al espíritu de su tiempo, del romanticismo. No es que alguien se despida de los ríos y de las fuentes. El adiós no es subjetivo, es un adiós objetivo. A quien se despide es a la naturaleza, que no va a volver. No va a volver, para empezar, porque los que pueden verla se van. Y al irse y no volver, o seguramente no volver, justamente la han, en cierto sentido, abandonado o la han liquidado. Hay un adiós, por lo tanto, a una naturaleza, hay una despedida de las cosas y justamente cuando la naturaleza como soporte, se despide o desaparece, podríamos decir que lo único que queda es el peregrinaje, la errancia. Podemos darle el nombre de emigración y entenderlo políticamente, socialmente, en la poesía de Rosalía, y no es incompatible con lo que digo, para nada. Pero fundamentalmente porque, por así decirlo, la emigración se ha vuelto algo así como una de las primeras señales de esa dislocación humana, una de las primeras señales de ese desplazamiento, de ese peregrinaje o de esa apatrididad que dirá algún filósofo posteriormente, de ese desterramiento que justamente nos, digámoslo así ya, define de manera estructural. Así pues, sí, escisión del sujeto, pero sin olvidar que justamente de esa escisión, o en esa escisión está involucrada una pérdida de la naturaleza y una incapacidad para, por así decirlo, recobrarla. Rosalía hace un intento poético extraordinario por todavía darle nombre, por todavía nombrarla de una manera brillante y sombría a la vez. Gracias. Ben, temos vagar para continuar afondando nas liñas de reflexión que se nos propuxeron desta maneira tan fluida e tan dialéctica. Non sei se Javier, de algunha maneira, por alusións, quere continuar ou comentar, ou se lle cedemos en primeiro lugar a palabra ao público. Eu síntome moi confortada porque, unha vez máis, a análise hermenéutica poña en evidencia a necesidade de un labor que cada día nos semella máis urxente, e as persoas que nos últimos tempos nos dedicamos aos estudos rosalianos, pois clamamos por iso, non? Que é a necesidade de resolver os problemas de edición. E o principio de discontinuidade que ti acabas de poñer enriba da mesa, quizáis ilumine aínda máis, dende unha perspectiva inesperada, en certa maneira, para min, esa necesidade, non? É dicir, creo que se entenden mellor o que poden ser interpretadas como incoherencias ou erratas ou bueno, pois un pouco liberdades dos correctores e que poden obedecer máis a unha opción estética por parte de Rosalía. Pero, bueno, aquí hai moitas outras cousas enriba da mesa. Tomen, por favor, a palabra, porque senón o vou facer eu. Eso, vale, moi ben, sí. Bo día, son Mayla Aleixandre, moitas grazas por estas estimulantes reflexións. Eu quería facer unha matización ou engádega, son tan atrevida porque son de ciencias, ao profesor Arturo, porque sobre a cuestión de nomear ou traer a primeiro plano a irrelevancia. E eu creo que aquí, pois a perspectiva feminista, desde a cal xa se ten analizado a Rosalía, como por exemplo fixo Francisco Rodríguez ou Anxo Angueira, porque non hai que ser muller para ter unha perspectiva feminista na análise, pois xa se fixou nestes aspectos da obra de Rosalía, e neste caso, o que vostede mencionou, que é a necesidade de nomear de novo, de nomear as cousas, de nomear a relación das persoas, eu diría das persoas, homes e mulleres, non dos homes, por exemplo, coa natureza, que é evidente na obra de Rosalía. Entón, claro, é unha elección considerar algo como relevante ou irrelevante, é unha elección que nese momento facíase dunha forma, e que Rosalía pon en cuestión. O sea, con toda a súa obra, implícitamente e explícitamente, porque hai momentos en que o fai explícitamente. E eu diría que desde ese punto de vista, a perspectiva feminista, precisamente, é que cousas, aspectos, non? Cousas, vostede referiuse a cousiñas que parecía que non eran relevantes, móstrase que sí o son, que sí o son, que as mulleres, e aí non é casualidade que as outras dúas poetas que eu descoñezo, que sexan mulleres, pero insisto, é a perspectiva, non é necesario ser muller para adoptar esa perspectiva. Arturo Casas ten feito crítica literaria desde a perspectiva feminista, non é necesario ser muller, pero sí son estas mulleres nese momento as que nomean de novo e as que traen para a relevancia ese ámbito das flores da natureza da casa, o ámbito doméstico, que podía ser considerado non relevante. Irreprochable, pero lo que yo he dicho es que no solo son las mujeres. Sí. Y que justamente otros modelos poéticos del tiempo, e incluso anteriores al tiempo, lo cual me parece que no tiene nada de, digamos, de oposición ahora mismo a tu corrección, hacen. Es decir, yo creo que ese rescatar de la irrelevancia, esa caída, en definitiva, de los grandes temas principales y rimbombantes, es algo que, por así decirlo, es del tiempo y no simplemente de una perspectiva, vamos a decirlo así, femenina. Podemos identificar, feminista, podemos reconocerla, pero en ese sentido habría que reconocer entonces, como he señalado, que, como decía, voz femenina es algo para mí más, digamos, más amplio, que, digamos, alcanza también a voces de hombres. Concretamente me refiero, decía, a toda la Heimatgedichte, en la que justamente esas cositas que en principio la gran poesía del XVIII desconsideraba por ser poco importantes, aparecen, digamos, bajo una óptica principal. Solo quería decir eso, y no creo que. Non, sí, estamos de acordo. É moi lonxe de min intentar corrixir a vostede, dixen matizar. Non, o que pasa é que a min sempre, o sea, recoñezo que non me, o sea, rechíname moito o de falar de voz feminina e referirse, pois, falamos destas poetas por ser mulleres porque é asimétrico, nunca se di falamos destes poetas por ser homes ou hai unha voz masculina. Por eso dicía que eu falaba neste caso de perspectiva feminista ou protofeminista en Rosalía, e non tanto de femenina, non me vou a meter neso, porque non escribimos co cromosoma X, vamos, é isto. Bueno, tamén teño que comezar sinalando que as exposicións, a Aparte de ser absolutamente estimulantes, creo que teñen unha forza de relanzar o discurso crítico a todas luces moi poderosa. Querería enlazar un par de asuntos tratados por Javier e por Arturo. En que medida poderíamos considerar que esa desaurización e esa despedida converxen nalgún sentido? Pensades que realmente existe esa converxencia? E unha segunda cuestión. Arturo Leite falaba de que non quería tratar o asunto lírica épica. Por que non? Un breve apunte, por favor. Só un breve apunte. Empieza tú con desaurización, despedida. Xa. A converxencia entre a Desaurización. Desaurización e la despedida. Home, en realidade son causa e efecto. Son causa e efecto. Unha conciencia poética que xa non teñe confianza no decir poético, nas posibilidades de o que o dicir poético é un discurso imaginario, se queremos, né? Aínda que sexa o máis profundo que poda facerse, pero é imaginario, é dicir, que a súa sustancialización, a súa sustancia, digamos que é paradóxica. A sustancia do discurso poético é paradóxica. Pois nese momento xa pérdese a confianza no coñecemento. E por qué? Porque gañouse a conciencia dos límites do coñecemento. E estar sempre, o dicir poético é sempre ir alén dos límites da linguaxe, né? Entón, ao mesmo tempo, eso implica desauratizalo deste xeito paradóxico que quería dicir. Non é exactamente, bo, ten tamén que ver co concepto de Baudelaire, né? De a perte de l'auréole, né? Also a pérdida da aureola, é o que din, é da áurea, né? E é tamén o que di Benjamin, né? Walter Benjamin, né? E o logo Adorno, né? Na estética, na teoría estética, o principio da negatividade, né? É un pouco esa dimensión, eh? Un pouco esa dimensión. Donde, entón, claro, a negación é a despedida da afirmación, que é un pouco o discurso normativo tradicional até o romanticismo, né? É certo que tamén alí Hölderlin, né? O da Schiller, primeiro Schiller, né? Ti falas da despedida da natureza, é certo, en Rosalía temos a despedida da naturaleza, pero tenemos tamén a despedida dos deuses, dos dioses, né? A despedida dos dioses, que é o tema de Schiller, entre outros, né? An die Götter Griechenlands, né? Os peristilos, né? Os templos están aínda coas guirnaldas, pero os dioses xa fuxiron, né? A negatividade da linguaxe, o moto, né? O moto da miña habilitación, no que está o poema, o capítulo este sobre Rosalía, son dous versos de Hölderlin, né? Ich verstand die Stille des Äthers, der Menschen Wörter oder der Menschen Worte verstand ich nie. Né? Do éter entendía o silencio, mais nunca as verbas do home. Entón, aí sí que temos unha converxencia, non? No, yo creo que a pregunta me parece decisiva, ¿eh? O sea, la relación justamente entre esas dos cuestiones, yo añadiría, no, vamos, se han perdido los nombres sagrados, solo queda la despedida, es decir, no hace falta ni que nos movamos de aquí, nos estamos despidiendo sin necesidad de emigrar, ¿eh? Es decir, hay una emigración. material, histórica, y hay una emigración, por así decirlo, en el sitio mismo que ocupas, ¿no? Y justamente esa despedida tiene que ver con esa pérdida. La cuestión, y aquí es donde me parece el punto más crítico y donde una teoría, una cuestión comparada de la poesía de Rosalía con otros modelos de su tiempo, daría mucho, nos daría seguramente muy buenos resultados, ¿no? ¿En qué medida, justamente reconocida esa pérdida de Laura, justamente el volver a nombrar las cosas como cositas o el justamente hacerlas relevantes a partir de su irrelevancia, no constituye, sin la pretensión de la antigua aura, sin la pretensión del antiguo auro, por así decirlo, restablecer, su sentido, no el significado del aura que se está definitivamente perdido, Y la diferencia aquí entre significado y sentido vendría muy al caso, ¿En qué medida podríamos hacerlo? Es quizás algo que se podría rastrear tanto en poetas anteriores como posteriores. Pero en cualquier caso, yo creo que en Rosalía, y no voy a poder decirte el por qué, fundamentalmente lo del lírico épico, no me refiero a ello pues por una cuestión de tiempo, temporal, fundamentalmente, pero sí puedo señalar algo. Yo creo que en Rosalía hay una doble despedida lírica y épica de la naturaleza. Creo que hay una doble despedida. Y a mí, la que en este momento me parece más potente, cuando digo más potente me refiero para el lector de hoy, es la épica, no la lírica. La gran poeta lírica. Yo diría, cuidado, la poeta que justamente en esa trama lírica empieza a proyectar y a objetivar y a, por así decirlo, señalar hitos y aspectos tan, vamos a decirlo así, tan desvinculados del mero sentimiento, que en un momento con el tema de la, digamos, con el tema, con el aspecto de la sombra, que efectivamente tiene una lectura obviamente lírica, pero que aparece ya como nombre no de un estado, del espíritu o del alma, sino como uno de los nombres de las cosas, como uno de los caracteres de las cosas, En ese sentido, lo único que te puedo, con, digamos, la limitación de tiempo aquí, yo decía mi atrevimiento en ese breve prólogo, trataba de señalar cómo en los libros de Rosalía, concretamente en Cantares Gallegos, hablaba de una relación de una relación o de un camino, de un trayecto entre la épica y la lírica, y inversamente en Orillas del Sar. El tema sería complicado de sacarlo ahora, no complicado, largo, complicado no, largo. Pero en cualquier caso, me parece que lo que tú señalas, Arturo, en relación con el aura, me pregunto si justamente, vamos, para mí es clave en ese sentido, en el sentido del que ha percibido la caída, la despedida de lo sagrado, y sin embargo, no es que no se resista, es que, por así decirlo, vuelve a encontrarlo justamente en lo que podemos llamar la sombra de lo sagrado, en lo que ha quedado. Iría por ahí. Pero fantástica cuestión, me parece. Bueno, fantástica cuestión, fantásticas respostas. Esperamos ter ocasión de mergullarnos nos vosos textos, nas actas, porque realmente, bueno, son temas creo que piden unha reflexión demorada. Grazas por abrirnos estas novas vías hermenéuticas tan suxestivas. E, se vos parece, pois nos damos como 10, 12 minutos para, en fin, cousas varias, visitas varias, ventilar un pouco a sala e retomamos pois, sobre as 12:05 aproximadamente polo meu reloxo, que non se estará moi ben, a segunda parte da sesión da mañá. Grazas. Moi ben, gracias a ti.